quitamos as máscaras na vida ordinaria, tamén a Consellería de Educación quita a máscara, non? Quita a máscara, detrás da máscara da Consellería segue habendo o que houbo durante todo o período de goberno de Núñez Feijóo, que é un trato absolutamente desconsiderado co profesorado. Vémolo na ampliación de ratios, vémolo na ampliación do horario lectivo dos profesorado, vemos na desconsideración no que é a nosa protección de saúde laboral, no aumento da burocracia, es decir, nos feitos constatados durante todos estes anos que o que nos levan é a evidenciar que é preciso un cambio de rumbo, non? Un cambio de rumbo na política de persoal, na política educativa da Consellería e, polo tanto, é preciso que o profesorado galego alce de novo a voz reclamando unha recuperación de dereitos que de xustiza que se recoñezan finalmente, non? Vimos como a crise económica e social de mediados da década pasada implicou un empeoramento importantísimo das nosas condicións laborais. Vimos como a pandemia o que provocou foi pois unha parada desa carreira reivindicativa, non? Evidentemente, porque era unha situación absolutamente excepcional e desde a CIGA Ensino o que consideramos é que debemos retomar con firmeza, con contundencia, unha reclamación que creo que é do sentir mayoritario, senón da unanimidade do profesorado galego. Por un lado, reducir o horario lectivo do profesorado aos 18 períodos, os 18 períodos lectivos en secundaria, bacharelato, FP e outras ensinanzas, e en 21 no corpo de mestres en infantil e primaria, como tiñamos con anterioridade, non? Ese reducir o horario lectivo non é traballar menos, senón que é traballar en mellores condicións. Non estamos dicindo que teñamos que traballar menos horas, senón que fagamos nunhas condicións que realmente, primeiro, atendan a un esforzo enorme do profesorado galego nestes últimos anos, que debe ser recompensado, e non simplemente con unha man polo lombo, como moitas veces pretenden os cargos políticos, senón precisamente recuperando aquelas condicións que teñamos, non? Pero se a redución do horario lectivo é unha necesidade imperiosa, non é menos a reducións das ratios, non? E a pandemia foi unha constatación de que termos menos alumnado nas aulas é evidencia que se traballa en mellores condicións, pero sobre todo que temos beneficios moito máis importantes para o noso alumnado, non? Mellor atendido, con máis capacidade para traballar individualmente e para atender a atención á diversidade, que é outra das facetas nas que a CIGA Ensino considera que se deben reforzar os recursos humanos e económicos desta Consellería. O tempo que se debe, dunha vez por todas, poñer coto á altísima burocracia que existe nos centros educativos, non? E a día de hoxe é unha obviedade que o profesorado gasta moitísimo tempo en facer tarefas burocráticas e administrativas que non lle deberían corresponder, en vez de ter máis tempo para preparar aulas, para impartir docencia, para coordinarse cas compañeras e compañeros, non? E hai outro apartado fundamental que tamén se evidenciou durante esta crise sanitaria, que é a saúde laboral absolutamente descuidada pola Consellería de Educación. A desconsideración que a Consellería de Educación tivo leva tendo historicamente o respecto desta faceta fundamental da protección da saúde do profesorado, ten que ser cuestionada, é cuestionada pola CIGA Ensino e ten que ser reparada, non? Ten que haber un catálogo de enfermedades profesionais e ten que haber unha especial dedicación a este tema. Incluso en aspectos relacionados coa saúde mental que vimos como, tanto no alumnado como no profesorado, tiveron unha especial afectación durante estes anos. En resumo, reduzamos horas lectivas, mantenhamos unha boa coordinación docente, limitemos burocracia, melloremos saúde laboral, ampliemos os cadros docentes, temos que contar con máis profesorado para facer aínda mellor o noso traballo e todo isto, evidentemente, como dicíamos ao principio, require un cambio de rumbo por parte da Consellería. Nese cambio de rumbo, a CIGA Ensino poñerá, como sempre, todo o seu empeño. Visitaremos neste último trimestre de curso todos os centros educativos, falaremos co profesorado, creemos que é hora de concienciarnos de que non pode haber unha terceira excusa coa crise social derivada das cuestións enerxéticas e da guerra en Ucraína. Non pode haber unha terceira excusa. A primeira foi a excusa do ano 2010, a crise económica, despois veu a pandemia. Non podemos estar permanentemente excusa tras excusa denigrando e desconsiderando o profesorado galego. Debemos reforzar o profesorado, debemos reforzar o ensino público e iso require concienciación por parte de todo o profesorado e, sobre todo, presionar e forzar a Consellería de Educación para que mude o rumbo.